Pois acaba de sair de aquí Borja Verea, entrevista que tes tamén nas nosas redes sociais, Facebook Live, hoxe tamén falando desa batalla de porteiros no Milladoiro sábado que ven, sábado 27, e agora imos facer unha, de novo, botar unha ollada a como vai a vida polo Concello de Vedra. Para iso convidamos a que se pase por aquí o seu alcalde, Carlos Martínez. Carlos, moi bo día. Hola, bo día. Como vai? A mesma calor que en Compostela. Sí, a mesma calor. Ben pero bueno, que veña o calor no verano está ben. Estamos no verán, prácticamente. Bueno, estábamos falando aquí off the record antes de entrar quero poñer en riba da mesa distintos asuntos da actualidade, pero me dixo que precisamente este mes de xuño é un mes especialmente activo dentro do día a día da figura dun alcalde, non? É un mes movido, sí. É un mes moi movido, e máis nun concello como o noso, un concello tan activo socialmente, porque, claro, que pensar que terminan os cursos, a partir de xullo empezan as vacacións da xente, entonces se xunta todo, a preparación de todas as actividades a partir de xullo, tanto municipales como asociativas, pero a finalización de todas as actividades, tanto municipales como asociativas, que hai durante o curso. En un concello tan activo como o noso... Sí, o momento no que se paran unha, se comeza a outra. Eso é unha actividade brutal. Eso súmalle, pois, a nivel administrativo, pois, cierre de programas que hai que justificar, ou que empezan todas as festas do verán, entonces, bueno, pois un montón de traballo que se acumula para ir facendo en todas as parroquias, e a verdade que é un mes moi... non en Vedra, en todos os concellos, é un mes frenético. Bueno, pois agradezolle entón que este aquí, que lle deixaran a chegarse ata Santiago de Compostela ata os nosos estudios. É un mes de cambio, como ben está apuntando, nos metemos nun tempo de lecer, nun tempo de ocio, onde as familias pois tentan de compatibilizalo tamén cos cativos e demais. Que políticas hai activas precisamente para que sexa un verán onde todo o mundo poda ter a súa parcela, estar cubertos de cara a compatibilizar pois as vacacións duns co traballo de outros? Hai políticas activas nese sentido? Sí, e eu creo que, somos dos concellos da comarca que máis actuacións de conciliación prevé precisamente para este verán. Mira, habrá que non repasei antes de vir aquí, pero hai que pensar que, ademais, a filosofía que temos é de colaborar tamén con entidades asociativas que tamén fan actividades precisamente de conciliación. Entón, facemos unha programación coordinada entre todos, entonces hai un amplio abanico a nivel cultural, social, deportivo, etc., para que a xente poida, desde os campamentos de verán na playa, desde campamentos de verán que organizan as propias entidades deportivas ou culturales ou medioambientales, para os rapaces, incluso AMPAs dos colexios, a nosa propia ludoteca, que ten 100 rapaces na ludoteca de verán, 100 rapaces que se di pronto, incluso un servicio que se iniciou no pasado e que este ano hai moita xente, pero que incluso va a ser polo menos no mes de xullo, logo xa en agosto veremos, según a demanda que temos, que é de madrugadores no verán, ou madrugadores que será durante todo o curso. Pois, había certas familias que tamén o precisaban, con un esforzo por parte de todos, pois tamén cando menos no mes de xuño habrá madrugadores, e dependendo de usuarios, pois pode haber en agosto. Coa posibilidade de que en agosto tamén. Entonces, a apertura da piscina, como digo, todas as actividades, que non vou a nombrar ahora mismo a ninguna, nin municipales, nin asociativas, máis que nada, para non quedar mal con ninguén, non vai ser que son moitas. Ora, a xente pode acceder ao boletín municipal, donde hai todas as iniciativas, tanto asociativas como municipales, que están coordinadas para que vesa que é un verán moi activo, donde se fan moitas actividades de conciliación para que a xente poida disfrutar o verán e seguir traballando o verán. Efectivamente, que é importante. Sempre que ven aquí, e hoxe tamén o faremos, unha radiografía das necesidades, de como se van cubrindo esas demandas dos veciños, mellorando a calidade de vida. Pero quero lle facer unha pregunta de como está o Concello. É un Concello con débedas, sen débeda, un Concello que funciona, un Concello cun orzamento razonable. Como están a casa de todos? Como está? A ver, está ben.
está ben, pero cun gran esforzo por parte de todos, non? Un gran esforzo por parte da cidadanía e un gran esforzo por parte dos que temos a responsabilidade de gobernar ou estar na oposición, non? No sentido de que é un concello donde necesitaríamos máis recursos económicos pola cantidad de servicios que prestas. E moitas veces, mira, a veces a xente pensa que prestar un servicio bueno, pois o básico que é certo, non? Oye, si agua, si alumbrado, si carreteras, pero é que cada veciño ten unha necesidade distinta. Cando che comentaba isto de madrugadores, é que hai familias que necesitan que durante o verán pois poidas abrir madrugadores porque as familias son máis pequenas, porque xa non hai abuelos, porque os dous marchan a traballar e non saben que facer co rapaz que é pequeno a 7:30 da mañá que teñen que entrar a traballar, non? Entonces, ese é un servicio que ao final persoal, que ao final son deficitarios, e hai tantos que incluso ahora nas reunións parroquiales que vamos facendo abertas para que a xente pregunte o que queira ao alcalde ou lle tire as orellas ou lle critique, para eso son, para debatir, para dar explicacións. E entonces, somos un concello que é certo que temos remanente de tesorería negativo, que é un problema que nos afecta a liquidez, aínda que vamos mellorando ano a ano un pouquiño, cada vez temos menos, pero, bueno, pues temos unhas certas tensións de tesorería, eso é verdad, pero a nivel de débeda, bueno, é unha débeda absolutamente sostible que non afecta para nada a prestación de servicios, non? Que pasa? Esa tensión diaria entre a intervención que me di Carlos, non tes cartos, temos que buscar a maneira de prestar este servicio e facelo con unha presión fiscal sostenible, porque claro, sería moi fácil que mañá o veciño, mira, por recibo para soster o alcantarillado, en vez de cobrar un recibo, non sei canto está, de 70, 80 euros, tengo que cobrar un recibo de 500. Eso tampouco é sostenible, non? Entonces, bueno, pois facer equilibrios no Concello de Vedra en todos, é complicado, máxime nun concello con tanta prestación de servicios e con tanta axuda as actividades que nacen do propio mundo asociativo, porque eso a veces pouco se fala. Que vostede vende ese mundo, por eso claro, é concienciado a maiores. Justamente, pero 2.000 euros de aquí, 3.000 de aquí, 5.000, rapidamente xuntas 200.000 euros que a mí un concello do lado non o fai. Non fai non por mal, porque non ten esa presión. Entonces, bueno, esa é a responsabilidade de gobernar. O sea, si fora máis fácil, isto sería un ordenador e bueno, e unha persona dando ali un botón. Hai dinero, non hai dinero. Aquí é como facer máis con menos, como facer cousas sin ter cartos. Esa é a habilidade que temos que intentar facer malabares, como se pode, mellorando a calidade de vida deses veciños e veciñas asentados no Concello de Vedra. Sobre este asunto de concellos que non chegan, de concellos con a poboación máis pequena, falaba hai pouco Diego Calvo, conselleiro de Presidencia, sobre, aseguraba nos micrófonos desta casa, no formato do Gran Hotel Os Abetos, de que no futuro, non moi lonxano, haberá máis fusións de concellos. E poñía como exemplo algúns dos casos que xa vivimos no pasado e que, tempo despois, pois avalan a que foi unha boa idea. Non o caso concreto de Vedra, pero hai moitos concellos que xa se lle caeron as bolas collendo o seu símil que é insostible. A fusión pode ser unha boa ferramenta para poder dotar de servicios aos cidadáns ou non? A ver, eso... É un dos temas que sempre a veces sae na palestra. Sí, no, eu teño moi claro. Eso hai que ver territorio a territorio. E ponxo un exemplo concreto. Se ti me dis, oye, por exemplo, Vedra Vocation que temos, non será unha solución para Vedra Vocation. Non sería a solución. Non será unha solución. Cal é a solución para Vedra Vocation? A que xa estamos adoptando, que compartimos moitos servicios. Moitas actividades... Mancomunar servizos entre concellos. Efectivamente, moitos dos servicios que estamos... A agua, a potabilizadora está en Vocation. E nós somos un concello que lle compra agua. Bueno, non ten sentido que nos fagamos unha potabilizadora cando pode haber unha potabilizadora e uns depósitos que poden dar servicio aos dos concellos. E de feito está diseñado desa maneira. Pero os servicios hai rapaces e hai convenios entre os concellos. Hai rapaces, neste caso, por exemplo, del Estedo, que van ao colexio a Vedra, que utilizan os servicios de conciliación de Vedra. E iso está conveniado. Moitas actividades sociales e
de verán, de xuventude, vacacionales, etc., facémolas de forma conxunta. As escolas deportivas, que están os concellos por detrás, en que é unha entidade asociativa, son ahora mesmo escolas deportivas Vedra Boqueixón. Neste caso do fútbol é que ahora vai a ter a sección de baloncesto. Quer dizer, concellos como non, a mellor outros dos concellos que sí, que por as razóns que sean, a solución é fusionarse. De logo, por exemplo, no caso concreto de Vedra Boqueixón, a solución é a compartir servicios, a mancomunar servicios, incluso que poden participar. Eu creo que na comarca compostelana hai servicios que se podían ser perfectamente mancomunados, ¿no? Independentemente das opcións políticas de cada concello. Bueno, pois eu creo que por aí hai un gran marxen de mellora. Pero claro, logo tamén temos que ter en conta, claro, hai servicios que fai 20 anos non existían e hoxe existen. A dependencia costa en Vedra 1 millón de euros anuales. Claro, eso a xente non o sabe. Gastos engadidos, claro, que se van sumando, competencias que van caendo nos propios consistorios. Sí. Mira, fai uns anos o gran problema de dependencia, e sigue sendo un gran problema de dependencia, que aí agradecer a Xunta de Galicia que volva a fazer un esforzo importante para aliviar as arcas municipales con ese incremento que nos fan deste ano con 4 euros máis por hora, etc., que evidentemente non é o mismo que o Concello de Vedra teña que poñer 400.000 euros de fondos propios que 250.000. Entonces, eso é de agradecer. Ahora esperemos que o Estado tamén poña a súa parte, porque aquí quedaron o Estado e as autonomías de que sea o 50% e os concellos nada, non? Aquí, ahora, quen falta por cumplir o Estado. Pero fíjate, o Estado nos impón unhas obligacións por a lei de benestar animal. Pregúntale aos alcaldes do partido que sea ahora mismo se están vendo un novo problema que se nos ven encima. Pero un novo problema de xestión e non só de cartos. Ahora temos un problema de colonias felinas que nunca houve en Vedra ahora. E como controlas eso? Tes que volver a destinar 5, 10, 15, 20, 30.000 euros que non tes para eso. Hai unha certa responsabilidade por parte dos usuarios tamén. Pero mentre non cheguemos a esa educación que a xente saiba o que supón ter un animal na casa, etc., chámante o concello. Oye, mira que ten un problema, hai 20 gatos ou 30 gatos aquí encima, e ten unha gata que está parindo seguido. A xente toma isto a coña. Sí, pero non. Pero non é unha broma. Unha problemática. Unha problemática que vai ir crecendo. Claro, a casa de todos, a xente ora chama por todo, ten un problema. E chama, claro, me pasa isto. Incluso cousas que non teñen que ver. Xa non falamos de competencias propias, cousas que, bueno, temos anécdotas. Se viñera aquí o concellal, un día tes que chamar o concellal de obras a que cheque. Invita concellero de obras. Que checo, pero só para anécdotas. Vale. De cousas que piden os cidadáns. De cousas que piden tal que van máis alá das competencias que poden arranxar ou solucionar. Que é para escribir un libro, de verdad. Que non estou falando para nada, o sea, é porque a veces o cidadán está tan desesperado. Isto non é unha crítica. É para decir que conozcades a realidade. O cidadán está tan desesperado que non se ocurre outra cosa que chamar ao concellal de obras ou ao alcalde para ver como pode solucionar este problema. O sea, non é por nada malo. É simplemente porque pensan que aí podemos chegar a todo. E a veces podes encauzar, aconsellar, pero hai cosas que son, vamos, imposibles, non? Non subir os impostos aos cidadáns é algo que alivia o bolsillo, o peto dos propios cidadáns, pero que a outra parte, que un non pode desenvolver moitas actividades, moitos arranxos, moitas obras. Claro, está esa doble... É un equilibrio complicado. Nos este ano, nesta legislatura, pois, bueno, fixeches unha actualización de tasas, de impuestos, etc., e entón hubo un incremento. E nesa xuntanza que tes que aveciñar, dicindo, mira, isto ten que ser un pouco un equilibrio entre todos. Entón, ten que ser unha presión fiscal sostible, entón non podes afogar o cidadán, pero o cidadán tamén ten que entender que hai que contribuir. O sea, non pode ser nin todo gratis, nin os déficits poden ser dun 80% dun déficit e un 20% de recuperación de ingresos, non? O sea, temos que ir a un equilibrio. Entonces, bueno, oye, pois, e a xente o entende, o xente entende, e o pasa que hai que dialogar, hai que facelo pouquiño a pouco. En vez de saben perfectamente que cada 4 anos hai unha certa actualización, e de que só sea co IPC.
Porque se estamos reclamando que se nos actualicen os salarios co IPC, hai que entender que os gastos tamén van incrementándose no Concello en xeral e que, por tanto, as taxas impositivas e a xente entende. Eu recordo un caso moi concreto que fai anos na ludoteca, levamos números, oye, mira, este servicio que está prestando, se o tedes que pagar cada un de vos, pode costar 600 euros mensuales. Oye, nós non pretendemos que paguedes eso, pero sí que sodes ter o servicio. Entonces, oye, non nos pode pagar son 50 euros mensuales, a mí hai que pagar 150 ou 200 euros. Para que a xente vexa que sigue sendo un gran beneficio, pero que se non se fai así, non é sostible. Entón, que preferides, pagar máis ou en vez que atendamos 60 familias, atender a 20? Non, pagar máis. Perfecto. O que hai que facer é dialogar, explicar e ser transparentes. E a veciñanza o entende e colabora. Vostede ten un traballo feito nesta legislatura, pero xa con anos atrás, vostede é alcalde do Concello de Vedra porque ten a confianza dos veciños e veciñas xa dende varias legislaturas, e vostede presupónse que será o candidato do 2027 do Partido Popular en Vedra. Se non pasa nada, ninguna cosa rara, en principio, bueno, creo que tanto os meus compañeros de partido en Vedra como creo que os meus dirigentes na provincia de Coruña en Galicia, bueno, pois creo que se non pasa nada raro, bueno, pois en principio sí. A por outra maioría. A por outra maioría, sí. Das que se ven poucas. Bueno, eu creo no día de hoxe, pensa poucas maiorías. Bueno, algunha sí, algunha é certo que sí. Aquí na nosa comarca, Opino e algunha outra. Pero sinta algo especial cando é unha maioría a que quere... Hai de novo cada 4 anos esa ilusión de renovar unha maioría, porque existe o castigo, existe as cousas ben feitas, mal feitas, cando unha maioría tras outra, eso é que avalan o seu compromiso co povo. Nós tampouco estamos pensando, a nosa forma de traballar é dar o máximo posible todos os días que a xente, e intentar que o que dependa de nós poder dar o máximo e o mellor. E depois hai cousas que xa non dependen de nós. Hai cousas que, evidentemente, hai moitas necesidades. Hai cousas como as pistas municipales que non están en bo estado. Hai que reconocelo. Precisaches meter agua, precisaches outro tipo de historias, precisaches temas de servicios sociales. Bueno, pois é un tema que temos que arranxar nos vindeiros anos, que xa estamos un pouco con elo, pero que a xente ten un certo enfado con esa historia. Por qué? Porque é lógico. Tamén explicas as cuestións, pero tamén tes que darlle unha solución. Entón, xa empezamos, pouquiño a pouco, a dar unha solución a eso. Que vas máis lento do que che gustaría? Sí. Pero é como tema de nos gustaría ter máis personal para poder, bueno, pues, ter todos os camiños limpios a día de hoxe, bueno, se limpiarán, xa se empezaron a limpiar, e nas próximas semanas, nos próximos meses, pues, estará todo perfecto, pero eso pasa a nos a todos, non? Entón, que depende de nós? De nós depende atender o mellor posible ao veciño, de nos depende darlle explicacións ao veciño, de nos depende estar 24 horas, 7 días a semana ao servicio dos veciños. Eso que depende de nós. Isto é como un símil deportivo. O que depende de ti, dá o máximo. Despois, o resto. E eu creo que a xente sí que valora eso. O que che estou comentando de ter reunións que a veciñanza non para vender, sino para... Bueno, que vos preocupa? Daqui, da parroquia ou do resto? Que explicación necesitades? Vos convenza ou non vos convenza? Pero a xente... Mira, eu teño unha teoría que cando a xente che sigue protestando é porque sigue confiando en ti. Que eso tamén se genera unha grandísima responsabilidade. É un gran desgaste físico e psíquico, as cousas como son, Isto non é... A xente, nada, eu animo a que se presente unha candidatura, que lidere, e que te chagan, porque non hai tantos candidatos. Non hai tanta xente que a mí, ahora mismo, este disposta, pero non no ámbito político, no ámbito deportivo, no ámbito cultural, no ámbito social, etc., creo que está a orden do día. No ámbito político, peor, porque danche por todos os lados. Pero, como te decía, mentre nos sigan protestando é que siguen confiando. Está escoitando os veciños e veciñas, quedan nada, 10 meses de... Isto será un pouco a programación, as liñas programáticas do programa do ano que ven, non? Escoitar os veciños e dicir, isto que precisa Vedra, se votades o Partido Popular, terá este arranxo ou este tempo. Estáse utilizando así, nese modo? Ou, sí, no, detectas... Hai cosas que se solucionan moi
de hoxe para mañá, pero outras non. No. E nós isto xa levamos moitos anos facendo, Entonces nós non traballa xa con un programa por legislatura, xa dites un programa, xa, temos que insistir en isto, temos que seguir apoyando isto, temos que seguir metendo agua. Sabemos que ahora, nos próximos anos temos que facer unha inversión importante nas pistas municipales. Xa o sabemos que temos o problema e temos que tirar para diante. Oye, agora o Centro de Salud, por fin xa se van licitar as obras, vamos, eu creo que a publicación dos pregos vai ser xa neste mes de xullo, o cal, estamos peleando polo centro de día que esperemos que sea unha realidade activa no 2028, non? Esas son cuestións que xa se veñen traballando, dialogando ca xente, falando, que va máis alá dun programa concreto, efectivamente, nun período concreto. Enténdese. Pois alcalde de Vedra, un verán que ven con moita festa, así, nós temos festa, hai festas en toda Galicia, pero tamén salvo o mes de xaneiro, que no mes de xaneiro o último fin de semana hai festas, pero ahora é unha locura. E ahora especialmente, sí, pero ahora hasta outubro é unha locura. Unha tras doutra. É festeiro vostedes ou é caseiro? No, pasa, a ver, eu de toda a vida sempre me gustou a actividade social, pero é certo que chega un momento que vamos cumplindo anos, entón, oye, a mellor antes pasabas 2 horas nunha festa, ahora pasas unha, non 2, por iso nos vai chegando tamén a... Pois de festa en festa, descubrindo todas as bondades que ten o Concello de Vedra, bueno, pois falando co seu alcalde de como o seu día a día, moito frenetismo neste mes de xuño durante todo o ano, a piques de outras eleccións municipais onde, bueno, o acaba de confirmar aquí tamén, salvo sorpresa mayúscula, Carlos Martínez será de novo o candidato a revalidar a alcaldía no Concello de Vedra. Graciñas por vir ata aquí. Nada, gracias a vos. Ata a próxima. Ata a próxima. Veña.